Lucía e hoxe imos falar como separar correctamente os cartóns de leite. Estes envases poden crear certa confusión á hora de botalos no colector adecuado. E ti, onde os botas? No azul do cartón e o papel ou no amarelo dos envases lixeiros? Pois ben, co actual sistema de xestión hai que botalos no colector amarelo de envases. Mais a súa reciclaxe en planta é moi complicada por estar formada por capas de cartón, plástico e aluminio, e moitas veces non son 100% recicláveis. Por iso é moi importante tratar de reducir a cantidad deste residuo priorizando os envases retornables ou ben reciclando o material na casa, fabricando marcapáxinas, sementeiros ou carteiras.